Espiño o que pasou hoxe nunha estrada en Punxín, en Ourense, cando a condutora deste coche, mirade, ia conducindo tranquilamente, xa di ela, ia conducindo tamén con precaución, porque os refachos de vento eran fortes, e de súpeto caeulles en riba esa árbore de tremendas dimensións en riba do capó do coche. Se chega a caer un pouquiño máis atrás, esmaga directamente as ocupantes do vehículo, que era Rosa, que ia a levar a Uxía, a filla da súa parella, ao instituto. Claro que levaron un susto tremendo, porque no momento no que caeu a árbore, saltaron os airbags e tamén quedaron atrapadas no coche porque as portas quedaron completamente bloqueadas. A verdade é que só ver a imaxe encolle moito o espírito. Temos que dicir, sen dúbida o vento foi un fenómeno protagonista. Mañá tamén temos aviso por vento aí na Mariña que nos quedou nese mapa. Mariña de Lugo, aviso amarelo por vento. E agora queremos falar pois cunha das persoas que ia no interior deste coche, coa condutora case nada, que aínda ten que estar recuperándose. Rosa, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Rosa, porque de verdade, vendo a imaxe, máis que no capó, levou por diante esa árbore, o capó, o parabrisas. Quería che preguntar como estades, pero supoño que aínda intentando recuperar un pouco de normalidade, bastante nerviosas, porque literalmente creo que volvestes nacer, Sí, de verdad que sí, volvimos a nacer, porque foi un susto tremendo. Era de gran dimensión o árbol. Non, xa se ve nas imaxes, dende logo que sí, deixou esmagado toda a parte dianteira do coche. Rosa, se non me equivoco, era alrededor das 7 da mañá, ti xa ibas con precaución, pero non sei se puideches ver o movimento dese árbol caendo ou directamente xa apareceu en riba do teu coche. Directamente xa apareceu arriba do coche. Claro, moi pouco tempo, non? Claro. Non do tempo a nada, non foi directamente xa. E despois, claro, non se daban aberto as portas, nin as ventanas, nin nada, saltaron os airbags, e asustámonos moito, claro. Rosa, estamos vendo como quedou, bueno, en fin, é que impacta, esa árbore a escasos centímetros, vemos o coche por fora, que dá medo. Descríbenos como estaba a cousa por dentro, porque dis que saltaron os airbags, entendo que quedastes con moi pouco espazo e directamente vendo a árbore nos fuciños. Sí, con un susto tremendo, claro, en ese momento, pues, super asustadas, entre o fume do herba e todo, e non dábamos ni respirado, porque non había ventanas. Estabades en espazo, non, Rosa? Sí, íbamos despacio. No, pero digo, non tiñades moito espacio dentro do coche cando queu esa árbore. Non, tampouco, claro, non. Claro, Rosa, como puidestes sair daí? Porque, claro, nese momento de máxima angustia, non sei como reaccionastes vos, ao ver que ni siquiera podíades sair do coche. É que, por suerte, pues, é unha zona, bueno, que aún hai tráfico de coches, Uxía gritou, entonces escoitáronnos, entonces rapidamente pois foron a por nosotras e puderon tirar por a porta e salimos. Rosa, moi rapidamente que temos que despedir, pero queria che preguntar se tedes algún tipo de ferida ou ni siquiera unha magulladura ni nada. Quedastes ilesas, non? Sí, o malo, claro, ahora cervicales, espalda, o peito por os airbags. Co golpe. Bueno, Rosa, de todos os xeitos, de verdade, venda a imaxe, que creo que é unha das imaxes do día que resume esta borrasca Martiño. De verdade que toca recuperarse, haberá algún problemiña cas cervicais e demais, como dis, pero sen dúbida, hoxe, creo que foi un día de moita sorte para vos, así que mandarvos unha aperta enorme do equipo de Hora Galega para vos as dúas, vale? Moitas gracias. Unha aperta forte. Grazas a ti, Rosa, por estar hoxe connosco. A verdade é que o